mediodía. Imos abordar hoxe con Héctor un asunto que está de plena actualidade, que é a varíola, non? Por un brote que se chama da varíola do mono, que seguro que escoitaron vostedes. Pero o fío disto, claro, queríamos lembrar, Héctor, falando precisamente da varíola, que seguro que moita xente que nos ve, xa máis maior, no brazo teñen vostedes unha marca moi mítica, moi característica, que era de cando se vacinaba, non? Da varíola. De cando se vacinaba con xeringas como esta, con xeringas de cristal, que parece que ya collín a Maximino, porque é unha xeringa destas antiguas de cristal, pero aínda estemos por aí casi de coleccionismo, porque hoxe en día xa non se empregan destas, pero sí se empregaban hasta os anos 80 para vacinar da variola. Ademais, moita xente, moitos galegos e galegas, teñen unha marca no brazo, poden consultalo agora mesmo e mirar no brazo, en esta zona de aquí, pois teñen aí unha marquiña como un comido, realmente, aí como un comido aquí na pel, que é a marca que quedaba precisamente desa vacina da variola, porque empregábase para administrarla unha agulla que non era como as agullas que temos hoxe, senón que era unha agulla bifurcada, é dicir, tiña como dous puntas, e claro, realmente facía aí unha feridiña e quedaba esa marca e quedaba, era a vacina da variola. Hoxe xa non a temos porque ata o ano 1980 si se vacunou, pero considerouse raquidicada enfermidade e hoxe en día a xente nova pois xa non temos esa marca nova. Claro, e que outro día de feito discutíamos deste asunto na redacción, estábamos todos cotexando as marcas. Creo que temos por aí un grafismo onde podemos ver efectivamente cal é esa marca moi característica que deixa a vacina da varíola e da tuberculose tamén. Claro, hai que distinguir porque no brazo podemos ver dous tipos de marcas. Unha que é a máis frecuente, a máis común aquí en España, en Galicia, que é ese comido, realmente que é a marca da vacina, como vemos aquí, da variola, pero tamén podemos ter no brazo outra que é como un pouquiño elevada e un pouquiño dura e elevada, que sería a da vacina da tuberculose. Que hoxe en día ningunha destas dúas vacinas se administra, pero no seu momento sí que se administraron en Galicia, e por eso podemos ver este tipo de dúas marcas no brazo, a variola moito máis frecuente, e xa che digo, ata 1980 sí que se poñía esa vacina da variola, hoxe en día non, porque erradicouse a enfermidade, ollo, da variola humana, que é distinta do gromo este que estamos tendo agora. Sí, claro, o gromo entón este que está agora da actualidade, que se detectaron casos da Coruña, que é como un primo da variola, para entendernos. Xusto, perfectamente explicado, ou seja, son dous tipos de variola, pero un é a variola humana e outro é a variola que se chama variola do mono. E son dous tipos de variola que son primos, realmente, entre eles, eses virus que orixinan este problema de saúde que estamos vendo agora na Coruña. Efectivamente, que vemos aí esas novas, non? De que hai xa 7 casos detectados. Claro, estas cousas sempre, bueno, pois provocan moitas preguntas, porque, por exemplo, cales son os síntomas? Estamos vendo, ademais, esas afeccións cutáneas que provoca moi espectaculares a vista, que agora moi chamativo, que agora creo que me contes, pero claro, cales son os síntomas que dá esta varíola? Claro, ademais especialmente preocupante este gromo da Coruña porque aínda non se identificou o foco. Temos xa, o número subiu xa a 9 e probablemente nos próximos días suba máis xente todavía porque aínda non se sabe moi ben cal é a orixe. Así que hai que estar moi atentos a eses síntomas. Cales son os síntomas iniciais? Pois falamos de febre, de dor de cabeza, dores musculares, cansancio. Ollo, porque estamos vendo isto, parece casi unha infección vírica normal, parece casi o da gripe, non? Pero vemos tamén que aumentan os ganglios linfáticos, é dicir, os ganglios linfáticos que temos por debaixo da mandíbula e no cuello están a estar un pouquiño inflamados. Ata aquí, bueno, pois pode ser realmente calqueira virus. Cal é o signo definitivo e inequívoco para decir non é unha infección vírica normal, senón que é variola do mono? Bueno, pois que cando desaparece esa febre, aparecen as manchas na pel. Isto xa sí que sí, estamos ante un caso de variola humana. Eses síntomas de manchas na pel que empezan normalmente pola cara e logo esténdense ao resto do corpo. Todo o corpo vaise cubrir con esas manchas da pel que ademais teñen unha evolución, vimos ver agora nun grafismo que temos por aí preparado, como van evolucionando esas manchas, porque empezan simplemente como unhas manchas normais, aquí temos unha manchiña, realmente sen máis, que ao paso dos días acaba converténdose nesa especie primeiro como unha manchiña máis sobrelevada e logo nunha vesícula, é dicir, a típica bocha, a típica ampolla que está chea de líquido. Logo vai evolucionando, ollo, porque ese líquido que teñen esas ampolliñas que aparecen por toda a pel, ese líquido contaxia moitísimo, se entramos en contacto co líquido desas ampollas podémonos contaxiar e logo esas ampollas van secando e van quedando esas pústulas, logo vemos a lesión ulcerada e logo xa a costra cando xa secou e queda esa costra duriña. En todas estas fases podémonos contaxiar se entramos en contacto con esas lesións da pel. É dicir, que a vía de contacto non é
de contacto, ¿no? Contacto estreito. Contacto, claro, contacto básicamente, estreito. ¿no? Sí, é certo que a maior parte de contaxios, ou en torno ao 80% dos contaxios, prodúcense por un contacto sexual de risco, sen protección, sen facer as cousas ben, sen ter un contacto sexual que non sexa de risco, pero é certo tamén que o 20% restante simplemente por entrar en contacto estreito con esas lesións, por tocar, por exemplo, ou incluso tamén por un intercambio de saliva, porque a través da saliva pódese contaxiar, pero non por falar preto, non porque unha persoa tuse no autobús, non. Se tusas non te vas contaxiar da varíola do mono, pero se entramos en un contacto estreito con esa saliva, entón sí nos podemos contaxiar. Ou ás veces simplemente tocando esas lesións da pel, como decía, cando teñen ese líquido dentro, ese líquido ollo porque contaxia moito. E cal é o tratamento, Héctor? Afortunadamente temos tratamento. Non é tan preocupante, é moi parecida á variola humana, pero non é tan grave como a variola humana. Si é certo que temos tratamento, imos dar unhos antivirais, eso sí, é unha enfermidade de declaración obligatoria. Se alguén cree que puido estar en contacto con algún destes casos detectados en Coruña, é moi importante que vayan ao centro de saúde e que o consulten, ali sairán de dudas e verán se esas lesións que teñen na pel ou se ese contacto que tiveron é de risco ou non, e que vamos facer primeiro poñer a vacina, porque temos vacina para a variola. Isto é importante. Non é a vacina da variola humana, é a vacina da variola do mono, específica. Vale, o sea, non é a vacina da que nos falabas ao principio. Non é a do brazo, é para outro primo, para este outro primo que si é a variola do mono. Poñeríamos a vacina e daríamos un tratamento antirretroviral. Importante tamén, se pertencemos a algún colectivo de risco, tamén nos poden poñer esa vacina de xeito preventivo para o día de mañá pois non acabar collendo esta variola do mono. Bueno, pois aclaradísimo. Creo que temos algunhas dúbidas de espectadores sobre este asunto. Dúas, dime, así que imos a por elas, a ver que nos consultan, Héctor. Pois mira, tive en contacto cunha persoa con esas mesmas lesións da pel das que falas. Podo contaxiarme? Pode contaxiarse por lo que falamos, porque ao principio, cando están simplemente con ese proceso de teño febre, non me atopo ben, aí é un pouco máis difícil contaxiarse. É moito máis fácil contaxiarse cando aparecen esas lesións na pel, especialmente cando teñen o líquido dentro. Se entramos en contacto estreito con esas lesións da pel, vamos a ir ao centro de saúde, non hai que preocuparse, pero hai que tratalo e hai que miralo. Entón, imos ir ao centro de saúde, comentamos o caso, comentamos a situación e ali xa nos dirán o tipo de risco que temos, se temos que poñer a vacina ou temos que facer algún tratamento específico. Pois aclarado, imos ca última dúbida que nos chegaba. Podería contaxiarme desta enfermidade se vou no bus cunha persoa que a teña? Claro, decíamos que se contaxia a través da saliva. Entón, igual a persoa que nos está vendo pensou, bueno, como o COVID ou como a gripe. Non, é distinto. Isto non se contaxia, poñendo unha máscara, non é necesario poñer unha máscara para non contaxiarse. Sí que se contaxia a través da saliva, pero cun contacto estreito. É dicir, moi estreito. Non sei se me explico. Sí, cristalino. Vale, pois efectivamente, cun contacto estreito, simplemente por compartir o espazo no autobús, non nos imos contaxiar, a non ser que toquemos esas lesións na pel que tería outra persoa. Bueno, pois aclarado, querido Héctor, grazas, como sempre.